a todos. O transporte por carretera move o 84% da mercancía do país. A crise cebouse tremendamente con este sector. A taxa sobre a gasolina duplicou os custes ao pasar de 2,4 céntimos a 4,8, o que afectou gravemente os vehículos de menos de 7.500 kilos. Este incremento supuso un coste extraordinario de entre 100 e 300 euros o mes por camión. Os transportistas logran sobrevivir a base de estirar a vida útil dos camións e a baixear os seus custes. Así, a vida útil do camión que antes rodaba os 6 anos antes da crise ahora está en torno aos 10 anos. Pero esta precariedade tradúcese tamén nunha precariedade laboral insufrible. Os soldos dos asalariados do transporte reduxéronse nunha media dun 40% e as condicións laborais precarizáronse terriblemente. Hai irregularidades ou ilegalidades na contratación evidentes no sector de transporte, o transporte como traballadores sen afiliar a Seguridade Social, empresas que cobran aos seus conductores por dormir no camión ou que lles obligan a comer bocadillos para non pagarles a dieta. A sentencia do Tribunal de Justicia da Unión Europea do pasado 27 de febrero declara a ilegalidade do imposto sobre a venda minorista de determinados hidrocarburos, denominado coloquialmente céntimo sanitario, afirmando o Tribunal que o Goberno non actuou de boa fe ao manter o imposto en vigor durante un período de máis de 10 anos tras recibir varias advertencias da Comisión Europea da posible ilegalidade do imposto. E ademais, este imposto non persigue ninguna finalidade específica. Os rendimentos de dito imposto deberían de estar adicados aos danos sociais e medioambientais vinculados directamente ao consumo dos hidrocarburos e non destinados a gastos sanitarios xerais como así fixo o goberno. O presidente da Xunta, plena campaña electoral, que é onde o Partido Popular fai máis promesas e fai propaganda que despois non cumple, prometeu aos transportistas que os impostos sobre hidrocarburos non iban a subir, que se seguiría mantendo en 0,012 euros por litro. Un ano máis tarde, pasadas as eleccións, o imposto subiu dos 0,012 prometidos a 0,048. É importantísimo para o sector poder recuperar este diñeiro que se lle foi roubado, que foi cobrado ilegalmente, e é importantísimo tamén para os cidadáns. Non entendemos por que se reclama o ticket da gasolina e non sirven os extractos bancarios para devolverlle as persoas. Moitas grazas, señora Martínez. Moitas grazas.